Caos, revoltas e destrucción. Unha onda de violencia percorre México tras a captura e morte do narcotraficante máis perigoso do mundo, coñecido como o Mencho. Os narcos de todo o país espallaron a súa furia. Nas últimas horas a presidenta mexicana tentou tranquilizar a poboación a través das redes sociais, pero o certo é que as imaxes que nos chegan dende distintas zonas do país contradín esa normalidade que asegura que recuperou tras a morte do Mencho o país. Axentes armados patrullando as rúas de día e de noite. É a resposta das forzas de seguridade mexicanas á vaga de disturbios rexistrados en 16 dos 32 estados do país nas horas posteriores a se coñecer a morte de Nemesio Rubén Oseguera Cervantes, alias El Mencho, considerado o narcotraficante máis perigoso do mundo. Qué bueno que estén acabando con todas estas organizaciones, pero pues el miedo por estas situaciones que se están creando ahorita. Nos dicen que por temas de seguridad hubo una amenaza de ataque, entonces yo considero que si es por seguridad, pues está bien. Están quemando carros y acaban de quemar uno aquí en Circunvalación y Puerto Real. Ademais dos chamados narcobloqueos nas estradas coa queima masiva de vehículos, tamén se viviron escenas de tensión en aeroportos como o de Guadalajara. Los grupos de la delincuencia organizada acaban de entrar al aeropuerto y estamos prácticamente corriendo. El Mencho Oseguera, de 59 anos, levaba décadas escapando da xustiza. Xunto a él foron abatidos outros 4 membros do cártel Jalisco Nueva Generación, organización que se financia con narcotráfico, a extorsión e o lavado de cartos e que afronta agora unha incerta sucesión do líder caído. Na operación desta fin de semana en Tepalpa, ao sur de Guadalajara, xogaron un papel determinante os servizos de intelixencia dos Estados Unidos, onde se chegaran a ofrecer 15 millóns de dólares por capturar a El Mencho, considerado o principal responsable da entrada de fentanilo nese país. O goberno dos Estados Unidos tivo un papel relevante nesta operación contra o narcotráfico en México. En Washington, o cártel que lideraba o Mencho está na lista de organizacións terroristas, Argemino. A Casa Branca confirma que axudou ao goberno mexicano na operación que acabou coa vida de El Mencho. Estados Unidos proporcionou información de intelixencia para rastrexar o obxectivo, pero non participou con soldados. Os exércitos de ambos os países colaboran desde xaneiro nun grupo de traballo conxunto para loitar contra os cárteles da droga. A administración Trump denominou ao cártel Jalisco Nova Xeración como organización terrorista e leva meses presionando ao goberno mexicano para que sexa máis duro cos narcotraficantes. O Mencho foi imputado pola xustiza estadounidense, que o consideraba un fuxitivo. En México viven máis de 150.000 españois. Dende o Ministerio de Exteriores piden precaución e ofrecen axuda aos residentes e tamén aos turistas. Hago un llamamiento a todos los españoles que se encuentren o bien por turismo o por motivos profesionales de paso en estos momentos en México y especialmente en esa zona de la demarcación consular de Guadalajara y que por lo tanto no nos consten en nuestro registro de matrícula consular, que se pongan en contacto con el consulado.